Lugo levamos máis de 20 anos apostando polos emprendedores e polo talento local en espazos como son o CEI Nodus e tamén con proxectos como Lugo Transforma. Aquí, en Atinería, contamos cun viveiro de empresas que segue impulsando proxectos innovadores. Grazas a estas iniciativas, 6 novos negocios están a contribuir á revitalización deste barrio histórico. Dende talleres de artesanía ata laboratorios de análisis de augas, estas empresas recibiron o impulso definitivo grazas ao noso compromiso co emprendemento. O noso obxectivo é claro: crear oportunidades e xerar emprego de calidade para que Lugo siga sendo unha cidade de oportunidades para todas e todos. Con iniciativas como Viveiro da Atinería, ademais de ofrecer espazos renovados e en condicións ventaxosas, tamén contribuímos a revitalizar a economía local e fixar poboación. Seguimos apostando polo talento lucense. En Lugo creamos as condicións necesarias para que os emprendedores poidan facer realidade os seus proxectos.